Chega o inverno e a vida en Galicia volve a facerse no interior dos locais. A oferta Café Bar Cultural é unha opción cada vez máis extendida que ven a recuperar a taberna galega dende a dinamización da cultura propia. As tabernas aportan vida, son lugares de encontro onde se tecen redes e a veciñanza comparte as súas inquedanzas, onde socializar e distraerse no tempo de lecer. Así o conciben Alba e Bruno, dous melómanos con inquietudes culturais vinculados ao asociacionismo e ao activismo social, propietarios de A Sacabeira Café Bar Cultural, sito no histórico Sargadelos. Para eles, a idea principal e columna vertebral do proxecto sempre foi a programación cultural. O Café UF, pola súa banda, sitúase na cidade, en Vigo. Tamén aquí a vontade por seguir e desenvolver actividades sociais e culturais que caracterizaban ao local dende a súa apertura en 1983 foi un dos argumentos principais polo que as 9 persoas que conforman hoxe o proxecto UF Negra Sombra se animaron a rexentar o café. A terceira voz para elaborar esta reportaxe é a de Noemi. Esta licenciada en Filoloxía Galega e Portuguesa inaugurou en 2014 a Arca de Noé, na comarca da Limia, en Vilar de Santos. O seu negocio resultou elixido a mellor sala de concertos de Galicia nos premios Martín Kodax da Música de 2022 e xa o fora na edición de 2016. A taberna galega reinvéntase para acoller espectáculos de música, literatura, artes plásticas, teatro e unha etcétera de actividades que dinamizan a cultura do país pola súa xeografía. Falamos con 3 cafés culturais para que nos conten como materializaron o concepto, ata onde chegaron coas súas propostas, a acollida do público e as problemáticas ás que se enfrontan cada día cando abren o local.